Moi boas, mister. Antes de nada, hoxe é un día agridulce, pero hai que dicilo ben claro. Parabéns, temporadón histórico do Estradense, terceira vez a mellor temporada da historia. Creo que os números están aí e non se pode dicir que non. Xa falando un pouco máis da eliminatoria desta volta, un encontro donde ese penalti e a expulsión de Gamarra a media hora de encontro pois trastocaron moitos plans. Quero que me comentes como bichos ti. Boas. Bueno, vin un partido, fixemos un plantexamento moi bo, eu creo que os sorprendimos, que é o que buscábamos. Sabían que íbamos ir arriba, pero non sabían que íbamos a salir con esa intensidade, gañando moitísimos duelos, xogando ben ca pelota. Bueno, embotellámolos, tivemos moitísimos córners, ocasións de gol, Porro ten unha moi clara que a perde Piai. Bueno, estaban nese momento que falamos antes de que ímos ter momentos da eliminatoria que van a estar para nós. Estaban nese momento. Despois temos o penalti, o fallámolo, e claro, son 3 golpes consecutivos moi duros, que é un penalti fallado, é unha expulsión que non é, e despois que che meten un gol. Golpes moi duros. Aínda así, no descanso falámolo que por toda a xente estaba a eliminatoria perdida, por toda a xente que estaba aquí, por todo como nos animaron, por toda a tempada que levan eles, que o merecen, queríamos dar a cara. Ainda que estiveramos con 10, íbamos seguir atacando. Sabíamos que iban a ter contras, pero eu creo que non nos fóramos así con un gol. Bueno, é unha pena, dame moita rabia porque os xogadores están moi tocados, que se levanten porque isto é un proceso, hai que aprender, e temos que, sobre todo, o partido de ida. Eu creo que hoxe sí que dimos a talla, bueno, a eliminatoria estuvo moi marcada, bueno, por esa expulsión, clarísimamente, pero aparte polo partido de ida. Xa deixando un pouco de lado a eliminatoria, agora xa comeza os meses de vacacións, xa estades falando da seguinte tempada? Bueno, non porque non se sabe si a directiva vai seguir, si vai haber renovación, hai que aclarar cousas, bueno, a partir de aí, pois, nós evidentemente somos estradenses, o clube para min, para Javi, para Manu Blanco, bueno, todos os que estamos aí amamos este clube, non vamos a poner evidentemente ningún impedimento, hai que traballar, hai que seguir dando pasos hacia adiante, eu creo que hoxe foi unha demostración, foi brutal. O público é que quedanse sin palabras, por todo, porque polo recibimento, por como nos animou, por como estaba o pobo hoxe, pero a maiores, por como enqueixou a derrota. Brutal, sinceramente brutal, porque é difícil, é duro ser aficionado, vir un campo, ter esta ilusión e que te expulsen un xogador. Normalmente, eso leva a incidentes. Non hubo ningún incidente, a Sarriana celebrou tranquilamente, eu creo que, bueno, é unha pasada, quedámonos sin palabras, o que ten que facer o clube é seguir, o clube, a plantilla, o corpo técnico, seguir dando pasos hacia diante porque van a estar con nós. Nós lle damos de comer, eles están con nós, quérennos, son as nosas familias, os nosos amigos, os nosos fillos, as nosas parellas, temos que continuar, seguir dando pasos para diante, porque nós non temos o poder económico que teñen outros clubes, non temos un mecenas que pon aquí moitos cartos, ni moito menos. Se queremos seguir tendo estes premios, porque ao fin e ao cabo ser o 7º, 8º presuposto da Liga, estar aquí é un premio, se queremos seguir temos que facer as cousas moi ben. A directiva o fixo que foi unha pasada este ano, a afición o fixo que foi unha pasada, os xogadores igual. Ese é o listón. Moitas gracias. A ti.